Todo estaba listo para celebrar a recollida solidaria de alimentos impulsada polos hostaleiros de Pontevedra, cando unha patrulla da Policía Nacional achegou xa un dos locais onde se ia celebrar o evento e advertiu da falta de autorización desta actividade. A subdelegación do Goberno asegurou que non recibirá ninguna solicitude para levar a cabo o evento e, polo tanto, a recollida quedaba suspendida. Un feito que foi valorado así hoxe polo presidente da Asociación de Veciños O Mirador de Monte Porreiro. Eu teño no meu poder os mails que se lle mandaron á policía local, non puxo ningún problema. A policía autonómica non puxo ningún problema. E mandouselle, por supuesto, tamén á subdelegación de Goberno. Ningún deles contestou. A ver, a policía local díxonos que sin problema ningún, que o único que tiñamos que cumprir as normas sanitarias e que por eles non había problema ningún, que eles iban a vigilar que non se aglomerara a xente, bueno, a súa función. A policía autonómica pois díxonos exactamente o mismo. De subdelegación de Goberno non contestaron. Por toda a contestación, pois deron orden de que media hora antes de abrir os establecimientos que se iban a encargar da recollida, deron orden de que non podían abrir. Os organizadores da recollida non entenden a actitude da subdelegada do Goberno e piden a Maica Larriba que non minta. É lamentable que por culpa dunha decisión como esta, que entendemos que é unha decisión de pataleta, eu atreveríame a dicir que é unha decisión de pataleta de rapaza pequena. Se algo se fixo mal, creo que debía de aclarar que é o que non se cumplimentou, pero que non diga, que non se atreva a decir que non se habían solicitado os permisos, porque, insisto, é mentira, está mentindo. Tras manter unha reunión cos servizos sociais do Concello de Pontevedra e co tenente da alcalde, a Asociación de Veciños O Mirador de Monte Porreiro busca xa nova data para celebrar a recollida. Me mostraron o seu apoio e me mostraron que bueno, que inda que non é exclusivamente necesario, pois se vai a facer un escrito á Consellería de Sanidade para que a Consellería de Sanidade autorice tamén a recollida. Entonces, pois esperemos que non haxa xa ningún atranco para poder facela. A pesar de perder xa moitos alimentos por non poder celebrar a recollida esta fin de semana, os organizadores esperan poder levar a cabo finalmente o vindeiro sábado. Dende a Asociación de Veciños O Mirador piden a colaboración de todos os hostaleiros e de todos os pontevedreses.